O pleno celebrado onte pola noite pola Corporación Municipal Ribeirense arrancaba cun minuto de silencio na lembranza da última víctima da violencia de xénero, asasinada polo seu home no concello lugués da Pastoriza. Un dos puntos máis importantes da sesión foi o expediente de enaxenación do Matadoiro, un trámite que saiu adiante cos votos a favor do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista. Os tres grupos coincidiron ao sinalar que a medida permitirá poder sacar este edificio a subasta, o que suporá un importante ingreso para as arcas municipais, que permitirá poder acometer con maior fluidez outros proxectos, como poden ser a Biblioteca Municipal ou a demandada sede do Club de Remo. Nos levamos votado a favor en todo este proceso e tamén o imos a facer desta vez e o facemos coa certeza de que ao desprendermenos deste ben patrimonial o noso concello vai solucionar pois eivas que son moi importantes para nós nun servicio público que é fundamental, como é, por exemplo, o da biblioteca. E tamén queremos que tamén é importante que tamén se abre unha porta para solucionar a tan demandada sede do Club de Remo. Pola contra, dous grupos votaron en contra deste punto. Suma Ribeira e PBBI volveron a mostrar a súa disconformidade con este trámite. Seguimos viendo esta operación como un auténtico pucherazo y este partido seguirá, el Partido Barbanza Independiente seguirá muy de cerca el tema y no descarta el Partido Barbanza Independiente ir a los tribunales si fuera necesario y conveniente para defender los intereses del ayuntamiento de todos los vecinos y vecinas de Ribeira. As comarcas o que nos estamos peleando é por crear puestos de traballo. Si damos facilidades para que o Concello ingrese 1 millón de euros que poden servir para a biblioteca, que pode servir para o que é o Club de Remo, e se crean 70 puestos de traballo en vez de irse para Dodro, donde precisamente Josoni comprou a antigua Campiñas de Laíño, eu creo que o negocio para o Concello é redondo. Polo tanto, se ten que acabar nos tribunales, usted sabrá como dedica os cartos que cobran do Concello se os quer dedicar a abogados e a leválos. O que teño ben claro é que todo o que se está facendo aquí é cos informes xurídicos e técnicos oportunos. Entre outros puntos, na sesión aprobouse tamén a revisión de prezos á empresa Viacua, que xestiona o servizo de auga e saneamento. O punto saiu adiante cos votos a favor do Partido Popular e PBBI, en contra o Bloque Nacionalista Galego e as abstencións do Partido Socialista e Suma Ribeira. A primeira que do señor Pérez Barral